Arquivo Municipal de Ribeira suma unha nova peza histórica aos seus fondos, un diploma de salvamento marítimo de 1911 concedido a un mariñeiro de Corrubedo por rescatar a 3 náufragos. O Arquivo Municipal de Ribeira segue ampliando e preservando a memoria histórica do concello. Nesta ocasión incorpora aos seus fondos un diploma da Sociedade Español de Salvamento de Náufragos expedido no ano 1911. O documento recoñece a actuación de Epifanio Ventoso, patrón da Dornasola, que participou no rescate de 3 persoas dun naufraxio ocorrido nas augas entre Ribeira e Porto do Son. A peza foi doada polo veciño de Corrubero, Francisco Otero Lijó, quen asinou hoxe a cesión oficial co concello. Este documento ten máis de 100 anos, ten 115 anos exactamente, pero sobre todo ten o nombre de meu ancestro, don Epifanio Ventoso, patrón da Dorna Solá, polo salvamento de 3 náufragos na costa de Ribeira, Porto do Son, a nombrada a usted que le importa, feito que ocorreu o 25 de maio do ano citado do 1911, fai 115 anos. Segundo explicou o arquiveiro municipal, o diploma presenta un estado delicado de conservación, polo que será sometido a un proceso de restauración antes da súa digitalización. Este documento está bastante deteriorado. A idea é que nós, o Concello de Ribeira, unha vez que se firmou a donación, o documento é propiedade do Concello de Ribeira. Vámonos a restaurar, cando se poda, por cuestións presupuestarias, económicas, técnicas, xurídicas, e vamos a fazer reproduccións. O original seguramente pasará ao fondo do museo ou do arquivo, e as reproduccións unha vamos a dar ao señor Otero Lijó e outra vai quedar para o Concello para que poda ser usada e consultada. Dende o Concello destacan a importancia destas achegas cidadás para incrementar o patrimonio documental local e animan a veciñanza a colaborar con novas doazóns. Dende logo, pois trataremos de poñer en valor, de recuperar e de deixar tamén pois para que toda a veciñanza de Ribeira poida consultar e poida coñecer pois esa parte da historia que, aínda que moitas veces non sexa directamente protagonizada por un veciño noso, pois si forma parte do patrimonio, neste caso, pois dun veciño de Corrubedo, do que sabemos que garda con moitísimo cariño, con moitísimo mimo, pois todo o que son esos elementos, documentación histórica de gran valor e que pois non é a primeira vez que pon pois é a disposición do Concello de Ribeira. Na actualidade, o Arquivo Municipal conta con máis de 6.000 rexistros descritivos e supera as 165.000 imaxes digitalizadas dentro do proceso de modernización e conservación dos fondos históricos. Se a xente ten documentos deste tipo, ou ten fotos antiguas e tal, podes donar ou deixar que reproduzcamos para ter máis amplios fondos documentais sobre a historia de Ribeira. O diploma poderá consultarse no futuro a través da web do Arquivo Municipal, unha vez rematen os traballos de restauración e digitalización.